machismo! ¡É o terrorismo! É que é necesario recuperar o sérmolo de clase que deu orixe a esta data. Por iso estamos aquí. Renunciamos completamente á banalización, como vos decía, desta data, á comercialización mercantilista que o capitalismo pretende implantar nun 8 de marzo. E incluso o paternalismo de moitos homes que hoxe nos felicitan, que hoxe nos agasallan como se fora un día de festa. Para nós non é un día de festa, é un día de combate, é un día de loita, é un día de reivindicación. Mientras o Partido Popular di que a situación de crise económica xa é algo do pasado, mentras di que a situación da fenda salarial reduciuse, a fenda salarial, como sabedes, é a diferencia que hai entre os salarios que ten un home con os aspectos que ten unha muller. Ben, non é certo que eso xa é así. Esa pequena reducción que houve, que é certa, foi porque os homes baixaron as súas condicións laborais, porque baixaron os seus salarios, e, por tanto, acabamos igualándonos por abaixo. Esa non é a igualdade que nós exiximos. Esa non é a igualdade. Nós non pretendíamos que se baixaran os dereitos aos compañeiros. Nós pretendíamos estar en pé de igualdade e, por tanto, ter as mesmas garantías. Por tanto, denunciamos que o Partido Popular pretende facer campaña, vamos a decirlo así, duns datos que o que amosan é a precariedade que ten a clase traballadora galega, que por primeira vez nos estamos equiparando precisamente por eso.